Doctor, un aplauso para o señor doctor. Gracias. Oiga, que pena unha consulta baleira, non? Teño consulta baleira, pero tranquilo, que ahora en 5 minutiños xa abrimos e xa empezamos a pasar consulta. Aí falou, en menos de 5 minutos entre o menos de primeiro... 5 minutos e volvemos. Veña. Moi ben. A ver, que pase o siguiente. Eu xento xa a consulta. Moi buenas, doctor Bellino. Hombre, señor Lizardo, que tal? Como vai eso? Bueno, non vai moi ben. Bueno, pois que llevos ver. Senta aí logo, veña. Pois gracias, home, agradezco lleguei. Hasta viñen a pé que perdín o coche de línea e xa traía ganas de sentarme, carajo. Vaya por Dios, Sí. hombre. Bueno, pois usted dirá, a ver, conteme. Que lle pasou logo? Pois mira, perna direita que me doi muchísimo. Perna dereita. Teño un dolor que me empeza aquí, salva parte, e baixame todo así polo murlo abaixo, doime a rodilla, a mazá, o artello, doime hasta a punta das uñas dos pés, pero un dolor horrible. Sí. Fai moito que lle doi? Desde que me empezou. Xa, bueno, é normal, pero é un dolor continuo ou... Sí, é continuo, Dolor continúame doendo, desde que empezou, continúame doendo. Non, digo, se é un dolor continuo, se lle doi todo o tempo, se lle doi ás veces, como é? Ás veces, no, doime todo o tempo, doctor. Pero unha cousa, logo, eu pa min que teño un oso fora. Pois dígalle que pase. A que? O eso, se está fora dille, pase para dentro a ver se lle van levar. Non ve que ahora leva o cable do teléfono tamén. É unha maneira de falar, home, é unha maneira de falar, pero doime moitísimo. Bueno, mira unha cousa. Pola noite doille. Depende. Como depende? Depende, se estou esperto, doime. Se estou dormindo, non sei, que eu teño yo sono moi pesado e non me entero de nada. Bueno, pero mire, usted non se preocupe, que a cousa a tira arreglo. Eso pode ser da circulación, aunque, bueno, polo que me está contando polos síntomas, eso vai ser reuma. Bueno, a cousa vai ser reuma. Xa para rachá. Eu xa me di a miña muller, hache ser reuma, Lizardo. É que sabe ela que non sabe nada, ser reuma. Bueno, pues usted tranquilo que lle dar con mal. Vamos a ver unhas preguntiñas. Usted fuma, fumador? Eu fumo moito, pero eso que ten que ver con como doi a perna. Non mira a decir agora tamén que o dolor da perna é culpa do tabaco. Como se puxa a xente, botalle a culpa de todo o tabaco. Non, vamos a ver, este tranquilo que do tabaco non creo que sea, o sea, non vai ser. Pero fa o favor, contesto, que pregunto que palo son o médico, porque son o médico aquí, non? Sí, home, por fumo, xa sabe usted. É que fuma negro ou rubio? Fumo rubio, doctor, pero eso que importa? Carallo se importa. Fa o favor de un cigarriño para aquí, que desde que entrou a lei está anti-tabaco do gobierno, nos deixan fumar no ambulatorio. Boto todavía uns nervios encima que subo polas paredes. Vamos, se por iso é, toma un pitillo logo que non... Gracias, home. Ou collo usted. Hala. Como está a sanidade? Bueno, vamos a ver. Edad, cantos anos ten? Vou fazer 87. 87 anos, señor Lizardo. O dolor da perna vai ser de edad. Agora, moitos anos, hai que indo que non... Bueno, carallo, bueno. Non sebo médico. Vai ser de edad. Sí, vai ser de edad. Outra ten os mesmos anos que este non me doi, carajo. Bueno. Solo virgen. Aí anduvo algo fino. Aí casi lle vou dar a razón. Bueno. Mire, vamos a ver, nese caso ten algo de razón. Imos facer unha exploración para ver se ten algo interno. Así que faime o favor, paso por aquela camilla dali e vai abaixando os pantalós, que lle vou practicar unha exploración anal. Unha que? Unha exploración rectal. Exploración rectal. Que é eso de rectal? A ver, ao meu cu que lle vou mirar no cu para ver se ten algo por dentro, non sabe? Non o vai creer. Que pasou? Acabo de notar unha melloría bárbara. Non vai notar melloría bárbara. Está seguro? Xa caso non me doi nada. Como non te vai notar? Deixe, Non, marcho, hasta outra hora. Señor Lizardo, tranquilo, xa está moito mellor. Adiós. Senta aí que miramos. Pero, senta aí que yo miramos enseguida. Va, se non o vexo, non o creo. Sirva de homenaxe a nosa sanidade galega, a todos Sergas, aí estaban Crespo e Caballero.